Boas noites, benvidos á entrevista. Hoxe analizaremos a actualidade municipal de Lugo e para iso contamos coa presenza do alcalde de Lugo, José López Orozco. Boas noites, alcalde. Hola, boas noites. Comezamos falando dunha noticia que xurdía este luns, que son os orzamentos da Xunta para o 2015 e que o Goberno autonómico asegura que as provincias do interior recibirán a maior inversión por habitante. Sen embargo, vostede dicía que está francamente defraudado con estas cifras. Bueno, pensando no que é a nosa cidade, eu estou encantado de que os veciños da Mariña, os veciños de Monforte, pois, por poñer un exemplo, vexen terminado o corredor Lugo-Sarria-Monforte, que xa leva tempo, que teñan un acceso a Porto Seco, os veciños de Monforte, pero claro, eu teño que pensar no que é a entidade que eu presido. Entón, que se veña a presumir neste momento do que é o investimento no auditorio, pareceme que é algo desfasado, porque é unha promesa feita xa hai moito tempo e, polo tanto, xa temos que pensar en novas cousas. De que novas cousas me refiero? Refiérome, por exemplo, ao cuartel de San Fernando. Hai firmado un convenio, lle entregamos ao señor conselleiro o proxecto, xa non digo para facer a obra, que ese proxecto está feito, sino para recuperar, rehabilitar aquilo que está mal neste momento, e se te visto, non me acuerdo, non hai nun solo euro. Para o que é a zona do vello hospital, donde estaba o hospital, a antigua residencia, pois eso cada día está deteriorándose máis, non hai nin un solo euro. Para unha promesa, eu estive presente no Parlamento Galego cando se aprobou por unanimidade de todos os partidos, pois facer a hemodinámica as 24 horas, facer a medicina nuclear, non hai nin un solo euro. Por lo tanto, nese sentido, estou decepcionado. O Plan Paradai sigue, non hai continuidade do Plan Paradai. Por lo tanto, gustaríame que se vira, porque sempre corremos o risco, os que estamos na oposición, de dicir o que famos contrarios, fano todo mal. Pero gustaríame ser objetivo, que a xente de Lugo vira que o que pedimos é o menos que se pode facer pola nosa cidade. Non hai investimentos na nosa cidade. Por lo tanto, esos investimentos novos que nos fagan ver que podemos salir dunha crisis, pois é algo que me parece primordial. Claro, que o señor Castiñeira nos fale, me parece un atrevemento enorme, que vai facer un gran investimento na Fundación Rofcodina. Oiga, señor Castiñeira, que esos son fondos europeos, donde ademais temos unha gran aportación os patronos da Rofcodina, e encantados de poder facelo, pero non veña vostede dicindo que se preocupa da Universidade en Lugo o Goberno da Xunta. Por lo tanto, nese sentido estou decepcionado e así non podemos seguir. Se Lugo lle dá tantos votos ao Partido Popular, tantos votos, o Partido Popular ten que ser correspondente con estes votos. E non é. Parece que só lle interesa recoller os votos e logo esquecerse da nosa cidade. Falaba precisamente do cuartel de San Fernando, o certo é que é unha pelota que se tiran ao tellado o Partido Popular e o Partido Socialista. Aínda decía onte Jaime Castiñeira que a Xunta non prevé inversión porque o Concello nin tan sequera lle enviou un informe de canto pode custar rehabilitar o edificio. Mire, o señor Castiñeira a min xa non me sorprende, de verdad que non me sorprende, non vou poñer ningún calificativo. Primeiro, porque non me gusta, e segundo, porque os feitos son o que demostran que di o contrario. Nunha visita feita ao señor conselleiro de Cultura e Educación, se lle entregou en man e quedou ali, e hai testigos, a directora xeral de Patrimonio, o secretario xeral técnico da Consellería, se lle entregou ali o proxecto en soporte papel e en soporte digital das obras necesarias para rehabilitar e recuperar o cuartel de San Fernando. Por lo tanto, non pode dicir o contrario. E, ademais, a Xunta ten o proxecto para poder facer ali o centro da romanización, porque ese proxecto é froito dun convenio donde se licitou, se adxudicou e está feito. Por lo tanto, o señor Castiñeira descoñece ou quere descoñecer a realidade da nosa cidade, pero os feitos son contumaces e, desde logo, non é capaz de dicirme iso a min de vis a vis na miña cara, porque sabe que lle podo demostrar con algunha foto incluso do progreso, con algunha foto do progreso do día da visita, donde está
o proxecto en soporte papel e en soporte digital que se lle entregou o Conselleiro de Cultura e Educación. En canto ao plan Paradai, do que tamén falaba o BNG leva semanas e hoxe volveu a dicir, acusa a populares e os socialistas de confabularse para paralizar este proxecto. Bueno, pois o Bloque Nacionalista Galego ten un intento de salir á superficie e é normal, pero a realidade é outra. A realidade é que nós vimos reclamando que se acabe o plan Paradai. Eu pedín a nova conselleira por escrito de que se acabe o plan Paradai, pero xa ve, este ano non hai nin un só euro para rematar o que queda do plan Paradai, que por outro lado é pouco, pero que sería moi beneficioso para a cidade, porque sería arreglar a Plaza do Conde Fontao, que está diante da estación, rematar o que a rúa Serra de Meira, o acceso ás Gándaras, co cual quedaría unha zona pois en moito mellores condicións que está ahora. Espero que cando menos, como me prometou a min o actual alcalde de Santiago e antigo conselleiro de Política Territorial, cos fondos que sobraron das actuales obras, pois que as dedique a facer cando menos uns millores accesos ao que é a Ponte Paradai. O outro tema que preocupa moito os cidadáns é a corrupción política, é unha das grandes preocupacións agora mesmo dos lucenses tamén. Que lle parece que algunhas causas, como poden ser a Operación Rei ou da retirada irregular de multas de tráfico que estiveron na boca de todos nos últimos anos, finalmente foron declaradas nulas pola Audiencia Provincial por un erro de procedimento? Vamos a ver, en primeiro lugar, coincido co que decía vostede da corrupción. A corrupción política hai que quitala da mente dos veciños e hai que quitala polo feito de que non existe. Polo tanto, cantos maiores controis poda haber para que non haxa corrupción política, millor, porque ao fin e ao cabo nós somos administradores do público, administradores do diñeiro, das intencións, dos desexos, das necesidades que ten a xente. E iso hai que facelo con transparencia e tendo moi en conta que non podemos, que para iso recibimos un soldo e temos que vivir dese soldo. En segundo lugar, eu non son entendido en dereito, pero sí que son un cidadán que pensa. E eu penso que é moi importante o fondo das cousas, moi importante. Por lo tanto, non a corrupción política, nin a corrupción de ningún outro tipo, pero, en cambio, sí que se sigan as formas. Que sería deste país se un dereito fundamental que ten un cidadán, como é o dereito a ser xuzgado, ser escoitado, non ser que é inocente hasta que se demostre o contrario, se veise conculcado? Di a nosa Constitución, deixeme presumir un pouquiño, que é o artículo 24.2, que todo cidadán español ten dereito a ser xuzgado polo xuíz que lle pertenece. Iso é un dereito fundamental. Polo tanto, que se cumplan os dereitos fundamentais, que se cumpla a nosa Constitución, que se cumpla o dereito. Eu non vou decir, aquí hai un auto de audiencia, eu non vou decir se está ben, mal, regular, teño que pensar que está ben, usted sabe que eu nunca critico as sentencias, se non estou de acordo a recurro, e neste caso, pois hai un recurso, esperemos a ver o que di o Tribunal Supremo. Pero o que sí está claro que conculcar un dereito, aínda que sexa o que nos parece un dereito formal, é moi importante porque temos que defender os dereitos fundamentales, porque son dereitos humanos e son dereitos que están na nosa Constitución para todos os españois. E como recibiu esa noticia de que a Audiencia lle dá 2 meses á xuíza para que se levante o segredo do sumario na Operación Pokémon no que se refire á súa persoa? Bueno, pois mire, con alegría, pero a min gustaríame que fora mañá. Gustaríame que fora mañá para poder quedar xa libre de ese pesadelo. Non hai nada no que saliu, non hai nada e non pode haber nada, porque teño moi clara cal foi a miña actuación, como non hai probas, nin as pode haber, que isto é o máis importante, nin as pode haber, estou totalmente convencido que a xustiza fará xustiza comigo. Polo tanto, canto máis pronto se abra, millor. O que sí me gustaría, sí lle quero dicir a vostede, que eu quero ter un auto donde se me diga
que non hai probas nin as pode haber e, polo tanto, son inocente como eu defendín. Nada me fastidiaría máis, perdone a palabra fastidiar, que ter un auto donde se me diga por asuntos formais queda o tema, eso sí que de verdad me doería, aínda que comprendo os motivos, aínda que os comprendo e os defendo. Acórdese o que lle dicía fai un momentiño, pero a min gustaríame ter un auto donde diga, como é o do caso Campeón, donde hai un auto que dice que eu non fixen absolutamente nada. Porque esa é a verdade, e a verdade só pode ser unha e única. Cambiamos para temas un pouco máis festivos, temos recén rematadas as patronais, o San Froilán. A verdade é que coas medidas xudiciais por esa denuncia dos veciños do parque foi un dos San Froiláns máis silenciosos que se lembran. Cree que isto vai un pouco en detrimento das festas? Eu creo que non. Lle digo de verdade que non. É dicir, que se procure que non haxa un ruído sobrante, a min pareceme ben, é dicir, porque todo o mundo ten dereito a poder descansar, a poder convivir, a poder disfrutar das festas. Eu creo que non hai ningún neno, nin ningún pai e nai que deixe de ir ás festas porque as tómbolas teñan máis ou menos volumen. Este ano, se houve algo menos de xente, foi en que determinados días choveu. A pesar diso, tivemos uns concertos maravillosos, e aí tamén falaron os xuíces e dixeron, mire, unha cousa son as tómbolas, as barracas, e outra cousa son os concertos. Os concertos estiveron cheos de xente, cando menos os que eu asistín. Non sei se me coincidiría, pero eu fun París de Noia, cheo hasta Bandeira. Lucía Pérez, déixeme decir que é un encanto de persona, a quen temos que respaldar os lucenses hasta máis non poder, porque primeiro fixo un recital precioso, e segundo é unha persona maravillosa. Estaba cheo. Eu, en algún momento da actuación, cheguei un poquinho tarde, só vía un brazo que actuaba porque non podía vela todo. Aria Malikian estuvo hasta a tope, non cabíamos ningunha persona máis. Combo Dominicano, eu nunca vin a Plaza Maior con tanta xente. París de Noia xa lle dixen que foi unha verbena, independentemente de que me guste máis ou me guste menos, pero estaba cheo de xente. Augas Férreas ca orquesta que fixo tamén ali a velada, estaba cheo. Polo tanto, os días que choveu, pois sí, houve algo menos de xente, e é normal, porque ademais tocounos este ano sufrir que o día 7 non fora a Virxe do Rosario na Coruña, perdimos xente que antes viña moita. Outro día falaba co primeiro tenente alcalde da Coruña e lle dicía, oiche, dillo ao alcalde que ten que cambiar, e dixome, o que temos que facer é convencer o presidente Feijóo que declare o día 24, o día de San Xoán, festa de todos os galegos, e así pois podemos poñer outra vez na Coruña o día do Rosario para que vayan moitos coruñeses que veñan a Lugo. Eu creo que foron unhas boas festas. Non digo que non haxe ninguna obra que non se poda mellorar. Podo dicirlle que recibín moitas felicitacións. E vou dicir unha cousa, sobre todo de xente nova. Eu creo que hai testigos de que indo eu pola calle me felicitaban, me agradecían os grupos de xente nova que veu. Actuaron os músicos de Lugo, penso que casi todos, con algún grupo que eu creo que deben de seguir ese camiño que están facendo francamente ben. Por lo tanto, que podemos mellorar? Indudable, que estuveron moi ben. Pois eu diría que sí. En canto aos manteiros, este ano prácticamente non se viu ningún. Bueno, pois usted ve como somos, pero si é a realidade da xente. Outros anos, canto se protestaba, non se pode andar con tantos manteiros, e é verdade. E estamos nunha época de moitas dificultades económicas. Cal é a miña obligación? A miña obligación é defender fundamentalmente o comercio de Lugo. Sobre todo, cando se venden produtos presumiblemente falsificados, pois eu teño que facer todo o posible para que non haxa competidores en distintas condicións. A competencia sempre é boa, pero en igualdade de condicións. E entonces fixemos un operativo entre a Policía Local, Policía Nacional, Garda Civil e Policía Autonómica, con un traballo excelente, teño que dicilo, porque é a Policía do Concello de Lugo, da Policía Local, e logrouse pois ese obxectivo que perseguíamos. Pois tamén se me critica por eso, pero eu comprendo, e non hai ningunha acción que non teña uns a favor e outros en contra. Pero creo que o que teño que facer é actuar en dereito e actuar con obxectivos claros en defensa
dos consumidores, en defensa do comercio de Lugo e en defensa tamén da convivencia, sabendo que esa xente nunca crearon problemas de convivencia na nosa cidade. É que aí temos un problema, España ten un problema enorme, pero ten o conxunto de Europa e non o queren ver. Non queren ver o que significa que milleiros de persoas da África subsahariana están desexando vir o que eles creen que é o paraíso. E mire vostede o que estamos a facer para que non chegue ese problema a nós. E chega, porque xa podemos poñer vallas, xa podemos poñer pinchos, xa podemos poñer máis mar polo medio. Hai xente que non ten absolutamente nada que perder, sino únicamente ganar un euro para poder comer todos os días. Europa ten que ser consciente diso, Europa ten que pensar no desenvolvemento desa África subsahariana, senón o problema vai ser un problema que vai repercutir moito en Europa, e onde é posible que teñamos unha xente que por nada, unha semi-escravitude, que por nada teñan que traballar para aqueles que estamos máis desenvolvidos. Iso é totalmente injusto, insolidario e é inhumano. É inhumano. Por lo tanto, estemos atentos a ese problema para darlle solución, non a solución de barreiras con pichos, sino a solución do desenvolvemento, da educación, o investimento, de non quitarlle todas as materias primas, etc. A edil de Cultura e Turismo, Carmen Basadre, unha vez rematadas as festas, fixo un balance positivo, pero sí que admitiu que os prezos do feiral eran caros e que se iba a falar cos barraquistas e coas casetas de polvo para actualizalos un pouco. Avanzouse? Non avanzamos, pero sí o pensamos. Estamos nun momento de moitas dificultades económicas, para todos. Se non queremos que o precio das barracas pois repercuta todavía, sexan todavía máis caras pos consumidores, en este caso, consumidores son fundamentalmente a xente nova, pois sí que hai que pensalo. Pero claro, iso leva a unha consecuencia. Se nós obtemos menos diñeiro, non se nos pode exixir que logo teñamos grandes espectáculos. Ou ben, no Concello, buscar colaboradores pois para que o que perdamos por un lado o podamos obter polo outro e poder ter unhas festas como se merece o San Froilán. O San Froilán é unha festa para Lugo primordial. Faime gracia cando decía o Partido Popular, o alcalde non lle quere o San Froilán, quere o de Lucos. Fundos que dixen, en esta casa o dixen, creo que dos primeiros, a quen queres máis, a papá e a mamá? A los dos. O Ar de Lucos é moi importante, pero claro, o San Froilán é a festa que nos identifica como cidade. Desde fai miles de anos, no caso do que é a festa religiosa, centos de anos no que fai referencia á feira, a festa máis profana. Por lo tanto, hai que conservalo. Pero sí que debemos de pensar nos precios e incluso, pois, no tema das casetas do pulpo, etc., é necesario repensar para poder, facer as cousas todavía moito mellor. O que lle dicía antes, non hai ningunha obra humana que non se poda mellorar, todas. Seguimos falando de turismo, dun dos principais produtos encadrados dentro do proxecto europeo Muralla Digital, como é a web Vilas Amuralladas. Que permite? Pois mire, en primeiro lugar, en Lugo temos que ser moi conscientes de que o turismo ten que ser unha pata do noso desenvolvemento. Eu xa sei que non somos Marbella, que non somos Benidorm, que non somos Canarias. Nós non podemos aspirar a un turismo de sol e playa, exclusivamente. Pero sí que hai un produto turístico que se chama Lugo, que é un produto turístico de primeira. Usted dígame unha provincia como a nosa que teña a Mariña que temos nós, desde Vicedo a Ribadeo, xa sin meterme no que é a provincia da Coruña, que teña os Ancares, que teña o Courel, que teña a Ribeira Sacra, que teña a Terra Chá, que é unha preciosidade, a Terra Chá, e que é a gran descoñecida, que teña a monumentalidade da capital da provincia, a muralla, os museus in situ, o museo, a catedral, as termas romanas, o río Miño. É dicir, iso é unha auténtica preciosidade. Sume a iso a gastronomía. Por lo tanto, unha pata do noso desenvolvemento ten que ser o turismo, e un produto turístico que se chame Lugo. Ahora, como se pode vir a Lugo?
E aí é onde, e como pode competir Lugo? Porque se estuviéramos falando ahora, por exemplo, vamos a poñer Zamora, unha cidade un pouquinho máis pequena que a nosa, pois igual o alcalde está dicindo o mesmo que estou dicindo eu, e temos que competir. E competir en calidade. E entón, se nós podemos ofrecer, oiga, usted veña a Lugo, pero pode ir vostede a Monsao, a Moncelos, a esta cidade que é fronteriza que está ao lado, a Valença, a Santiago de Compostela. Santiago ten que ser un referente para todos os galegos. O camiño de Santiago é un camiño que fala todo o mundo, en todo o mundo do camiño. Por lo tanto, perder esa referencia sería pecado mortal. Pois, estas cidades fixemos un programa en común para poñer nunha páxina web os nosos monumentos. Cada un de nós as nosas murallas. Claro, non se pode comparar as murallas que teñen eles ca nosa, ninguna. Pero, en cambio, sí que temos outros monumentos que son visitables e que poden ser coñecidos. Que é o que pretendemos nós? Pois poder facer un circuito donde, oiga, vou visitar as vilas amuralladas. E, ademais que visito as vilas amuralladas, podo visitar o museo, podo visitar a catedral, podo comer nos restaurantes. É dicir, facer unha web que nos agrupe a todos. E eu creo que iso é bom. Iso sim, porque outras cidades non o poden facer. O caso que lle poñía antes de Zamora, que é unha cidade moi bonita, Zamora, moi bonita, pero non pode facer este tour que pode ofrecer a nosa cidade. Iso foi o que se pretendeu con este programa Muralla Digital, e eu invito aos lucenses que entren na páxina web do Concello e que vexan o de Vilas Amuralladas e verán que web tan bonita que todavía non está rematada, que se rematará a finais de ano, xa verán que ben queda Lugo, a realidade de Lugo ten que quedar ben, porque Lugo é precioso, nesa páxina web, xunto con Monsao, Moncelos, etc. Relacionado tamén coa digitalización do patrimonio está o programa de formación Arqueolucus, non? Sí. Creo. En que consiste exactamente? Pois mire, é un programa de fondos europeos, que nos veñen fondos europeos, para poder digitalizar. Ten dúas funcións. En primeiro lugar, formación. Estamos nun mundo onde o papel xa non conta. Estou seguro que esta empresa ou calquera outra empresa, agora ou dentro de pouco, os seus arquivos o que vai facer, é dicir, se podo ter todos os arquivos nun pendrive, nun DVD, non o teño en miles de estanterías que necesito. Por lo tanto, formar a xente para que saiban e aprendan a digitalizar. E, en segundo lugar, aproveitar para digitalizar os nosos documentos, co cual os documentos importantes do Concello de Lugo quedarán digitalizados para investigadores, para servicio do propio Concello, máis seguridade de que se van guardar porque os documentos, na medida que se usan, sempre se estropean. Por lo tanto, cumprimos esa doble función de formación. Canto me gustaría que desa formación naceran algunha empresa que dixera, oi, empresa tal que nos dedicamos a digitalizar, porque iso vai ser unha necesidade cada vez maior, e ao mesmo tempo aproveitar para digitalizar os documentos importantes do noso Concello. Aínda que o Concello de Lugo non ten competencias en materia de emprego, si que teñen iniciativas nese senso, como, por exemplo, o Plan Mellora, que tamén cumpre unha dobre función, non? Sí, efectivamente, o Plan Mellora é o que sustitúe o Plan Piles. Nós non temos competencias, eu sempre digo, oiga, nos deixa colaborar. Si podemos colaborar, colaboramos, porque para min é o problema fundamental que temos neste momento. Non hai outro. Para min non hai outro problema que o feito de que haxa unha persona, neste caso hai moitísimas, que buscan traballo e non o teñen, ou hai persoas que teñen un traballo precario, ou hai persoas que están temblando en calquer momento perder o traballo. E Lugo ten xente formada como nunca. Ten vivenda, a pesar das condicións, vivenda barata. Temos universidade, temos unha opción cultural que se verá millorada todavía co auditorio. Temos seguridade, temos paz social, a pesar de que algunhas cousas parecen demostrar que non temos paz social. Por lo tanto, é unha cidade extraordinaria para poder invertir. Por lo tanto, o que pode facer o Concello é o que estamos facendo. Como podo colaborar para formar, reformar, é dicir, volver a formar a traballadores para que podan entrar no mercado de traballo tan difícil, pero nun mercado de traballo que exixe novas profesións, que exixe nova preparación, que exixe nova formación. E iso é o que estamos facendo. E no Plan Mellora Lugo,
Pois como antes tiñamos o Plan Piles, que nos permitía a nós durante un tempo, durante 6 meses, contratar a traballadores, como agora non o podemos facer, fixemos un concurso, estao ganando determinadas empresas, e son para mellorar cousas a veces pequenas, pintar os bancos. Estou seguro que cando me escoiten agora os veciños de Lugo, aquí en Telelugo, dirán, é verdad, os bancos do xardín do Cárcere, pois habería que darlles unha mau de pintura, ou dos que están na Avenida da Coruña, bueno, pois ou para arreglar pequenas cousas. Hoxe estivemos no barrio do Sagrado Corazón vendo cousas que podemos facer con estes traballadores, porque claro, se distraemos os nosos traballadores, que temos poucos que están dedicados a arranxo de rúas, pois non podemos facer estas cousas máis pequenas, pero que ennoblecen a cidade, que ennoblecen a vida, a calidade de vida dos cidadáns aquí en Lugo. Refiérense na zona rural, na zona urbana, en medio ambiente, en deportes, nos colexios que dependen de nós, os colexios de enseñanza primaria, pois vamos ter uns traballadores que van facer pequenas obras que ennoblecen a vida dos lucenses, e iso é moi importante. Non para os que nos visitan, primeiro para nós, que temos que disfrutar da nosa casa. E xa para rematar, pregúntolle, tívonos un mes os xornalistas en Vilo, pero finalmente anunciounos que se presenta ás municipais de 2015. Di que se presenta coa mesma forza e ilusión. Con todas as imputacións, desimputacións que sufriu, nunca pensou en tirar a toalla? Nunca, de verdad que non. En serio lle digo. Vamos a ver, eu vivín nesa mesma incertidume. É dicir, eu levo 15 anos e cando remate o mandato son 16 anos. Espero que o servicio da cidade, o servicio dos lucenses, que é a miña vocación. Teño unha experiencia, que é unha experiencia acumulada que é importante, o cual non quero decir que únicamente podan estar nos cargos políticos aqueles que teñen experiencia, pero tamén é un valor a experiencia. Teño ganas, teño ilusión, faltan todavía cousas por facer en Lugo. Teño ganas de tirar de un equipo que cada día se comprometa máis ca cidade. Por que non vou a seguir? Por que? E logo o máis bonito de todo, ese terceiro domingo de maio, cando haxa as eleccións, que van decir se mereceu a pena van ser os lucenses co seu voto. E ese é un xuízo inapelable. Por lo tanto, que maravilla poder presentarse a ese xuízo e que os lucenses decidan a quen queren como alcalde ou alcaldesa para a súa cidade. Por lo tanto, encantado. Gústame demais, teño que decir o que me gusta, é dicir, é un traballo que me gusta, é un traballo polo que sinto auténtica vocación. Non sei se é vocación de alcalde, eu teño. E que lle parece ese escenario que se configura coas esquerdas un pouco fragmentadas? Sí que dá esa impresión, pero mire, a xente ten tamén moita formación. Eu creo que nun determinado momento a xente vai dicir, bueno, a ver, vamos a ver os proxectos que presenta cada un, porque hai que facer un proxecto máis grande e máis pequeno, hai que facelo. Que personas van liderar este proxecto? Temos que coñecelas. Pois igual non hai tanta fragmentación, igual se presentan moitos son os chamados, pero poucos os elexidos. Eu confío moito no sentido común. Se os cataláns din que teñen moito seni, os galegos temos moito sentidiño, moito. E eu confío moito nese sentidiño da xente. Pois non temos tempo para máis, alcalde. Moitas grazas por acudir á chamada de Telelugo. Moitas gracias a Telelugo, moitas gracias a vostede e moitas gracias a todos os lucenses que escoitaron este programa. Moitísimas gracias a todos. E moitas grazas, como non, a todos vostedes por vernos. Quedan emprazados ao vindeiro mércores, que teremos o xefe de Medicina Preventiva do Hospital Lucus Augusti para falarnos dese virus tan temido, o ébola. Boas noites.